Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Casi que todas as mulleres que colaboran no grupo cultural Nós, a xente do redor, dominan o arte da palabra, ben sexa en prosa como en poesía. A magnífica poeta María Victoria Berjano Cid, ademais de ser unha mestre da linguaxe, tamén domina as artes plásticas e faino todo coa súa habitual delicadeza. Hoxe é a ela a quen lle toca a quenda neste espazo de madrugada. Poñerei voz ao seu poema Érguete, muller, que María Victoria regálanos no número 17 da nosa revista. Érguete, muller, non reclines túa mirada, non te humillen, eleva a túa fronte, érguete, muller, non te firan nin mancillen. Desafía con coraxe a quen tornou crueldade o amor que xurou un día, aquel amor que sempre fiel prometeu, a quen baixo máscara de tenrura ocultaba latente furia. Tras a careta de sutil delicadeza escondía arrogancia e altivez. Xamais permitas túa dignidade denigren, non ultraxen túa honra nin vulneren túa alma e pel. Quebra cadeas con quen tornou efímero un sentir que eterno soñabas e a vileza e perversidade rompeu. Alónxate de quen doces verbas che adicaba, aquelas que a sublime melodía soaban, e en agrias e adustas palabras converteu. Daquelas mans que onte te acariñaban e hoxe, movidas pola ira, destrúen túa paz. Daquel con quen a gloria do ceo viviches e a infernais abismos túa vida descendeu. Grazas, María Victoria.